presentación de Movidatur y bueno, esto es lo que vamos a hacer aquí. Nos va a presentar un poquito lo que hace en esta asociación y después si quiere hacer preguntas que las haga. Sí, bueno, gracias a todos y a todas por vir. Bueno, son unha das persoas que formamos a Asociación Ameretúa e en concreto eu son a que me ocupo da parte de actividade física. Hai outras dúas rapazas, unha chegará ahora que saía ás 7:30 de traballar e estará para chegar. E nada, quería contarvos hoxe, coincidindo co Día Mundial da celebración do contra o cancro, un pouquiño que facemos na nosa asociación. Eu en concreto comecei fai 6 anos, máis ou menos, un traballo de expresión corporal con pacientes. Eu estaba facendo traballo de fin de máster e por circunstancias da vida tiña xente con enfermidade na casa, amigos, coñecidos e tal. E observaba que eu, dende a miña postura, que tiñan unhas necesidades físicas diferentes ás persoas que están sanas. Entón, falando ca miña tutora, chegamos á conclusión de que podíamos facer un programa de expresión corporal enfocado para pacientes. E aí comenzou a andar a rosa aí polo medio, cando arrancamos. E nada, o tema xurdiu falando ca Asociación Española contra o Cáncer. Presenteime ali, comentei o proxecto que tiña e estive traballando con eles, que está bastida aquela, creo, ata... Ahora fixemos un ano na asociación, ata fai un ano. Despois de traballar 5 anos, apetecíanos ter un espacio donde, aparte de impartir actividade física, puidésemos facer outro tipo de cousas, dar charlas, facer talleres, mercadillos, despois xa falaré un poquinho deso. Entón, falando con estas outras dúas persoas, dixemos, miramos un local así chulo e montamos a asociación. E nada, aí con bastante traballo, encontramos aí un local en Sar, con un xardín ben chulo e montamos a asociación. E nada, levamos un ano ali na rúa Ponte do Sar e nada, vou explicar un poquinho así que traballamos nos na asociación e por que é importante a actividade física para o paciente. Para este ano 2020, os datos que manexa a Sociedade Española de Oncoloxía Médica son estos que vedes aquí. O número de novos casos de cancro diagnosticados en España no ano 2020 alcanzará esa cifra, 2.777, 394 casos. Que os novos casos en mulleres aumentan un 1% respecto ao ano pasado e no caso dos homes descende casi medio punto. Entón, antes do cancro, por que é importante a actividade física? Esta mesma Sociedade Española de Oncoloxía Médica, os casos de cancro aumentan, ainda que nun 40% dos casos se poderían evitar. E como se poderían evitar? Eliminando os factores de risco, como o tabaco, o alcohol, a contaminación, as infeccións e a obesidade. Adaptando un estilo de vida saudable e tirando ao lado o sedentarismo. O sea, o máis importante é dun xeito ou outro facer algo de exercicio. Cada un ten as súas cousas e sempre hai algún tipo de exercicio que se pode adaptar a nós. Non nos temos que adaptar ao exercicio, ten que o exercicio adaptarse a nós. E no estilo de vida saudable, que nunca o din, pero para min é moi importante, aparte de non fumar, beber moderadamente ou non beber, facer exercicio para controlar o peso, para min hai algo moi importante que hoxe en día vai todo o mundo como moi acelerado. Entón, eso xenera estrés, o cerebro está recibindo todo o tempo respiración moi cortiña na parte alta do corpo, en vez de respirar dende abaixo.
Entón, todo o rato lle estamos mandando ao cerebro unha mensaxe de uf, que pasa? Estou agobiado. Respiro pouquiño, respiro cortiño, en vez de parar un pouco e concentrarnos, ainda que sexa solamente en respirar. E para mí é unha das cousas máis importantes, así que antes todo o mundo para prevenir enfermidades como cancro e como dolores, o sea, doenzas de tipo cardiovascular e de outro tipo, hai que facer exercicio e a poder ser todos os días. Camiñar un poquinho, salir, dar un paseo, ir a nadar, pilates, yoga, o que menos apetece. Durante o cancro hai un montón de estudios que din que o exercicio, a práctica de exercicio mellora a calidade de vida, a depresión, porque, bueno, sempre está moi centrado, sobre todo a parte oncolóxica, en tratar, os médicos, claro, tratan a parte da enfermidade, quimioterapia, radioterapia, tes un apoio psicolóxico, sempre de parte tamén da asociación, de asociacións como a Española contra o Cancro, pero hai outro tipo de actividades que tamén axudan a este tipo de efectos que produce a enfermidade, e o exercicio é unha delas. Ademais, está demostrado que a actividade física pode reducir o risco de mortalidade en pacientes que xa padeceron cancro nun 44% frente a outras persoas que non realizan ninguna actividade. E axúdanos a ter menos cansancio, porque activamos un pouco o corpo, activamos o metabolismo, e ao activar todo eso, activase tamén o sistema inmune, que é moi importante porque cos tratamentos que se utilizan para paliar a enfermidade, o sistema inmune vese moi como atacado. Os tratamentos atacan as células boas e ataca as malas tamén, ataca todas. Entonces, unha das cousas que lle pasa aos pacientes non sei se querías comentar algo. No, que a mí me bajan las defensas. Las defensas, sí. E, pois, o exercicio, según din moitos estudios, axúdase pouquiño a fortalecer o sistema inmunitario. E aquí, antes de pasar esta diapositiva, quería preguntarvos a vos, a ver se vos apetece participar un pouco, que creedes que é o exercicio oncolóxico ou que cousas debería englobar o exercicio para pacientes? Se me queredes comentar alguén algo. Mira, hombre, Dina, ese 44% que pone aí frente a aquellos que non realizan ninguna actividad, ese dato, ¿quién? La Organización Mundial de la Salud. La OMS. Es increíble, ¿eh? Es un porcentaje altísimo. Sí. Altísimo. Si es la Organización Mundial de la Salud. Sí, es de la OMS. E antes outro dato que aparecía, que no caso das mulleres se incrementaban un 1%, e no caso dos homes descendían medio punto. Iso ten unha explicación. Son os valores que ten a Sociedade Española de Oncología Médica para este ano, 2020. Non explica por que nas mulleres non se reduce e nos homes sí. Non dan, eu leí todo o informe que colgaron e non explica por que as mulleres non reducen, por que aumentan ese 1%. Sí. Bueno, eu penso que en algúns casos é porque a muller, por exemplo, no tema do tabaco, non, antes a muller non fumaba, ahora fuma, por exemplo, se dice que está aumentando o porcentaxe de mulleres que teñen cáncer de pulmón con respecto aos homes, o sea que tamén o estilo de vida demais. Pero tamén eu creo que ese mínimo porcentaje pode ser que a esperanza de vida media da mujer é máis alto e aumenta a probabilidade de tener un cáncer a unha edade. Creo que pode influir tamén. Igual van por aí os tiros. E no exercicio ecolóxico, entonces, que pensades que cousas debería englobar o exercicio que debería de practicar un paciente ou que lle deberían de recomendar? Alguna idea? Camiñar, yoga, está demostrado, non? Está demostrado. Bueno, en realidad cualquier exercicio que poda ser, depende da fase da enfermidade, tratamento. Claro, en unhas ocasións ten que ser máis suave, menos suave, adaptar un pouco ao paciente.
pero igualmente é iso. É moi importante, por exemplo, no caso de andar, eu penso que é moi boa a marcha nórdica porque además de camiñar, moves os brazos, no caso das mulleres que cáncer de mama para o linfedema moi bo. Sí, o que di E bueno, moitos máis, me imagino. Sí, moitos. O que di ela da marcha nórdica é que cando agarramos o bastón hai un momento de que agarras, soltas, vas como facendo este xesto. E ese bombeo da man vai moi ben para as persoas que teñen afectado o ganglio do peito con un problema de linfedema e está demostradísimo que a marcha nórdica vai señal. Dende o meu punto de vista, acabas de decir unha cosa que para mí é super importante, adaptar. Para min é básico adaptar, porque cando nos recomendan, mismo cando estamos ben, cando temos saúde de ferro, vamos ao médico, igual, teño un poquinho de molestia nas cervicales, que podo facer? E o médico di, podes nadar? Vale, podo nadar como? Podo nadar a crawl, podo nadar a braza, podo nadar de espaldas, podo nadar a mariposa, e que eles dan unha pauta de exercicio, pero esa pauta de exercicio ten que estar executada de un xeito en concreto. Si, por exemplo, no exemplo que acabo de poñer, teño moita dor de cervicais, pois justamente o que non podo facer é nin nadar a crawl, nin nadar a braza, nin nadar mariposa. O único que podo facer é nadar de espaldas e que me controlen perfectamente a técnica que estou utilizando. Por iso que decías ti de adaptar o exercicio, para min é básico. Entón vamos a ver que máis cousa. Aí, primeira, máis importante, pautado e controlado por un profesional. Un profesional será esa persoa que nos diga intensidade do exercicio, que tipo de exercicio, carga do exercicio, que capacidade será que temos que traballar, flexibilidade, forza, resistencia. Para min é o punto máis básico, porque hai como unha corriente últimamente de chamarlle a todo terapéutico e parece que nese abanico de terapéutica collen un montón de cousas e hai xente que como digo, fai igual un curso de 200 horas, vale, fai un curso de 200 horas, está moi ben, tes o curso feito, pero para mí non tes as ferramentas adecuadas para poder pautar exercicio de xeito seguro a ninguna persona, nin sana nin non sana. Entón, para min, eso é o primeiro e o máis importante, que sea controlado e pautado por un profesional. Despois o que comentábamos antes, que se realiza para reducir os efectos secundarios dos tratamentos oncolóxicos de forma individualizada, aunque despois se traballa en grupo, e o traballo en grupo tamén reforza un montón, e que mellora a saúde, a calidade de vida e a supervivencia dos pacientes, como comentábamos nos datos de antes. E, bueno, falando un poquinho do tema do tratamento, o cancro, a palabra cancro xa no momento que me din, bueno, que recibe o paciente a noticia, xa supón unha situación de estrés para a persoa. Despois, os tratamentos que se utilizan para paliar a enfermidade xeneran baixa autoestima, estado de ánimo e alteracións da imaxe corporal. Cada vez intentan utilizar menos a mastectomía, intentan ser menos invasivos con ese tipo de cirurxías e intentar atacar antes de operar. Pero os tratamentos a pérdida de pelo, a pérdida de cellas, bueno, ese tipo de cousas afectan e hai que traballar aí. Entón, nos consideramos que é importante que ten relevancia traballar o aspecto emocional a través da actividade física, que é un traballo que tamén se pode facer. Pódese traballar nese punto a parte psicolóxica a través da parte física. E nada, os programas de exercicio físico pautado, como comentábamos antes, contribúen a reducir os efectos secundarios causados polo tratamentos oncolóxicos, sempre cando o oncólogo me dé permiso e me diga que xa estou para
para facer algún tipo de actividades. Eles son os primeiros que me van a decir si podo ir ou non. Por que escollimos nos a expresión corporal para comenzar a traballar con pacientes? Pois, dentro de todas as ramas que hai na actividade física, consideramos que a expresión corporal é adecuada para este tipo de colectivo polo que comentaba antes, porque podemos traballar a través de procesos físicos, podemos conectar con procesos internos e psicolóxicos. E aquí temos así varios estudios que nos demostran que diversos traballos de expresión corporal, como danza, había tamén moito traballo de yoga, que comentabas ti antes, de teatro, todo eso está englobado tamén no traballo de expresión corporal, que xa veremos despois porque se engloba todo eso. Pois nada, mellora a tensión da ansiedade, a calidade de vida, o como me percibo eu frente ao espello e o estado de ánimo de mulleres que se someteron a tratamientos paliativos, mulleres e de homes. E aquí, bueno, 3 cousas básicas do traballo de expresión corporal. Reforzar positivamente a percepción que cada persoa ten da súa imaxe, realizar actividade física de forma moderada e controlada e conseguir beneficios a nivel psicolóxico coa mellora da autoestima, do estado de ánimo, da imaxe corporal e englobando todo eso da calidade de vida do paciente. Entón, que fixemos? Nos deseñamos un programa para desenvolvelo con un grupo de persoas que considerábamos que tiñan unhas necesidades físicas especiais e psicolóxicas e comprobamos que asistindo a este tipo de clases, a este tipo de sesións, melloraban as cousas todas das que falábamos antes. Medíamos con un test a como se percibían a imaxe corporal, autoestima, calidade de vida e estado de ánimo. E que traballamos nas clases? Pois a expresión corporal hai moitas formas de traballalo e unha delas é por fases. Nós o que fixemos é coller estas 3 fases e en vez de traballalas de forma aislada, o que fixemos é nas clases coller algo de cada fase. Por exemplo, podemos empezar unha clase con unha actividade da fase de exploración, despois facer algo da fase de comunicación e despois da fase de expresión. E nada, vou explicar así rápido onde consiste cada unha. A primeira é onde se desenvolve a conciencia corporal e hai tareas de tonicidade, de desinhibición, de relaxación e de respiración. E tamén se fai moito microximnasia. Aquí, isto da microximnasia, o que fixemos foi incluíla sempre nas clases. Sempre facemos algo de traballo de fortalecemento, porque comprobamos que había moita falta de equilibrio, de coordinación, de forza, sobre todo nas persoas que teñen afectados os ganglios nos brazos, co linfedema. Funcionaba moi ben o traballo de forza, non de forza de pesas así como do gimnasio, non. Co propio corpo, con pelotas, con gomas, moito traballo de propiocepción. Despois, na fase de expresión, o que se busca é unha resposta expresiva, que é espontánea e singular de cada persoa. E se estimula con diferentes cousas, con imaxes, con música, con colores, con obxetos. Se eu, por exemplo, poño aquí agora un color, o verde, poñemos todo de verde, seguro que a un lle inspira unha cousa e a outro da esquina lle inspira outra totalmente distinta. Entón, o que se busca é iso, que se emita unha resposta, sin facer valoración, nin xuízo, nin nada, cada un fai a súa. E na fase de comunicación, o que se busca é que haxa intención de expresar algo. E con tareas a través de tareas de mimo, de danza, de sombras, traballo de ritmo, de baile. E, bueno, ahora vou explicar un poquinho que é a nosa asociación. É unha asociación sin ánimo de lucro
creada para axudar a pacientes de cancro para mellorar aspectos físicos e psicolóxicos que se ven debilitados polos tratamentos para paliar a enfermidade. Comenzamos co traballo ese que vos contaba antes de expresión corporal en colaboración ca Asociación Española contra o Cancro, e cando arrancou a asociación, ademais desa actividade de expresión corporal, añadimos todas estas: expresión corporal, pilates para pacientes, circuito de fortalecemento, yoga oncolóxico cas rapazas do almacén, que estamos encantadas con elas, estiramentos e relaxación. E que traballamos? Bueno, isto é un traballo así en conxunto. Pois conciencia do propio corpo, das súas posibilidades comunicativas, coñecer a expresión de emociones e non ter medo a expresalas. Se un día estou enfadado non pasa nada por estar enfadado, se un día estou triste non pasa nada por estar triste. Traballo de desinhibición, que é moi importante, de autoconfianza, de autoestima e de imaxe corporal e desenvolvemento de relacións interpersoais. Isto parece que non axuda, pero axuda un montón. O sea, estar facendo clase con persoas que pasaron pola mesma situación que ti é super importante, porque a mí, claro, me poden explicar moitas cousas. Pois me molestan mogollón as uñas, e podo imaginarme como é un dolor de uñas, de que te molesten as uñas porque se te rompe. Pero claro, que millor te vai entender que outra persoa que está pasando polo mismo. Ou este día estou cansado, cansado, teño o estómago revolto polo tratamento. Pois falan entre elas e, pois mira, a mí me funciona esta cousa, a mí me funciona esta outra. E para mí é moi importante o traballo en grupo. Mais que, o sea, o traballo individual está moi ben e podes axudar a unha persoa que nese momento requira un traballo para el solo, pero o reforzo que fai o grupo é super importante. E aquí puxen así, bueno, xardín, estamos moi orgullosas do xardín, e un pouquillo do que facemos nas clases, así traballo de ritmo e baile, aquí estaban practicando samba, aí estaban facendo un traballo de conciencia corporal, aquí estaban traballando tamén ritmo e aquí estábamos facendo unha clase de fortalecemento no xardín. E despois, bueno, están as chicas de yoga que Arantxa as ten ali, vamos, como reinas. Que si mantas, que si cojines, que si esterillas, que si bolas. E ademais de facer esas actividades que vía de salir, pilates, fortalecemento, expresión corporal, yoga oncolóxico, todos os meses temos algún tipo de charla ou de taller no que pode participar pacientes, que son enfocadas para pacientes, pero pode vir todo o mundo, aberta a todo o mundo. Tivemos de alimentación, de benestar sexual, tivemos unha de yoga con Mónica, que veo ali a falarnos dos beneficios do yoga en pacientes, fixemos un mercadillo de Nadal, outro no de verán, un cine no verán tamén, fixemos unha andaina, fai un pouquiño así para celebrar o aniversario. E temos pendentes agora para este mes un taller de primeiros auxilios, e para o mes que ven vai vir unha chica que é super boa a facer un taller de suelo pélvico práctico.